Novo golpe ao narcotráfico na Arousa. Hai 5 persoas detidas nunha nova operación contra o tráfico de heroína. Entre os detidos estaría un grovense afincado no municipio de Sanxenxo, onde esta mañá se produciron rexistros. Que tal, boas noites? Esta nova operación sumase a aberta onte en Vilagarcía con outras 5 persoas detidas. De contado, buscamos todos os detalles. Antes imos cos titulares. Cambados e Viaco asinan un protocolo contra a pobreza enerxética. A empresa vai crear unha bolsa social para facerlle fronte ás facturas que non poidan ser asumidas polos usuarios en risco de exclusión. Este venres comeza a veda do polvo. Durante 45 días non se poderá pescar o cefalópodo en augas galegas. Tamén no informativo de hoxe coñeceremos a historia de Juan Ramón, un dos participantes do programa formativo da Asociación Ámbar que realiza as súas prácticas de xardinería no concello da Pobra. Vilagarcía puxo hoxe en valor a súa praza de abastos e os seus produtos. Fixo a través da iniciativa de Gusta Europa da Deputación de Pontevedra. A Asociación Deportiva Barbantia Roda, en colaboración co Concello de Rianxo, organiza a terceira edición do Trail Subida ao Pico Muralla. Logo vemos os detalles. 5 persoas detidas nunha nova operación contra o tráfico de drogas na Arousa. Entre os arrestados hai tantos arousáns como portugueses. Os 5 detidos traficaban presuntamente con heroína. A redada prodúcese días despois de que se atopasen 7 kilos de heroína en Sanxenxo. Segundo a delegación do Goberno en Galicia, procedían de Portugal. Entre os detidos estaría un grovense afincado no municipio de Sanxenxo. Esta mañá producíronse rexistros nun inmoble situado na zona de Gondariño, en Vilalonga. No operativo colabora a Policía Nacional, a Garda Civil, o Servizo de Vixilancia Aduaneira e a Policía Xudicial de Portugal. Esta operación segue aberta e non se descartan novas detencións. Nesa mesma situación atópase outro operativo que desmantelaba onte unha rede de narcotráfico de escala intermedia en Vilagarcía, que se encargaba de colocar cocaína na rúa. A operación deixa polo de agora un saldo de 5 persoas detidas e 4 vivendas rexistradas en profundidade. Dos detidos, 2 deles son irmáns vellos coñecidos xa das forzas da orde. A eles únese un terceiro veciño de Vilagarcía. Os outros 2 arrestados son a muller de nacionalidade brasileira e un cidadán colombiano. O grupo enfrontaríase a unha acusación de delito contra a saúde pública por tráfico de drogas. Os axentes atroparon preto de 20.000 euros nos rexistros practicados. Tamén deron con medio kilo de cocaína. E hoxe, ademais, a sección segunda da Audiencia Provincial de Pontevedra retomaba a vista oral no xuizo contra os acusados por un delito de tráfico de drogas relacionado cun alixo de máis de 1.200 kilos de cocaína incautado no pesqueiro Coralún no mes de xaneiro do ano 2015. Os axentes relataron como o presunto líder da rede de narcotraficantes, o coñecido como Mulo, tentaba despistar os axentes utilizando perrucas e bigotes postizos. Ademais, sinalaron que en algúns dos vehículos que eran utilizados para trasladarse a encontros con outros integrantes esta trama levaban os cristais tinguidos, dificultando así a acción dos controis. Un dos investigadores explicou que na nave chegouse a modificar unha lancha rápida para facela pasar por un barco de pesca. Segundo indicaron, o traballo no operativo levou a continuar o seguimento de varios dos acusados máis aló da zona do Salnés e alertar a axentes en Madrid, onde se estableceu a conexión con Colombia. O Concello de Cambados e Viaco asinan un protocolo contra a pobreza enerxética. A empresa encargada da suministración da auga vai crear unha bolsa social destinada ao pagamento das facturas que non poidan ser asumidas polos usuarios do servizo. Farao grazas á implantación da factura electrónica para todos os usuarios, agás para aqueles que soliciten seguir recibíndoa en formato papel. Cambados valle dicir adeus á factura de auga en formato papel. A partir de agora, os máis de 4.500 usuarios recibirán o seu recibo vía electrónica, a non ser que soliciten o contrario. Esta medida permitiu ao Concello e a empresa Viaco chegar a un acordo para crear unha bolsa social no municipio. Por cada usuario que mude do papel á factura electrónica, a empresa responsable do servizo de auga cederá €1 para o Fondo contra a Pobreza Enerxética. Se poden acoller voluntariamente aqueles que así o decidan, e con isto estarán colaborando pois porque todo o aforro que sexa obtido por a non emisión de factura en papel, aproximadamente a estimación é de €1 por cada usuario, será destinado íntegramente
este fondo social. Dende a empresa falan de compromiso social, pero tamén de sustentabilidade pola gran cantidad de papel que se vai a forrar. A medida comezouse a implantar este ano. Cambados é o primeiro concello de Pontevedra e o segundo de Galicia no que se pon en marcha unha medida como esta. Pois Cambados é o segundo concello en Galicia onde asinamos o primeiro na provincia de Pontevedra e o segundo en Galicia. O primeiro foi un concello da provincia de Ourense, en Barbadás. Seica foi a empresa que lle fixo a proposta ao Concello. Para o Goberno local, a actuación está en plena sintonía coa liña de traballo municipal. A iniciativa que nos fixo chegar Viacua forma pois parte das, digamos, das nosas ideas relativas ao que debe ser as obrigas dos mandatarios, dos representantes políticos, para intentar arranxar os problemas da súa cidadanía. Os beneficiarios da Bolsa Social serán aquelas persoas que cumpran cos requisitos establecidos polos servicios sociais do Concello. Serán os encargados de elaborar e remitir a Viacua un informe no que se acredite a condición do usuario, recoñecendo a súa situación de vulnerabilidade económica. E todo para que ninguén teña que sufrir cortes de auga só polo feito de non poder pagala. O Concello de Sanxenxo defende a tala de medio cento de árbores no parque de Punta Vicaño. O Goberno local di que se trata dunha cuestión de seguridade. Aseguran tamén que moitos dos exemplares estaban afectados por un fungo. O BNG e o PSOE cuestionan a actuación. Por unha razón de seguridade e amparándose en varios informes técnicos, o Concello de Sanxenxo decidiu eliminar deste parque de Punta Vicaño preto de medio cento de piñeiros. Aseguran que o tiveron que facer para evitar males maiores, xa que, segundo indican, os exemplares eliminados superaban o século de vida e estaban afectados por un fungo. Isto responde, a asociación responden a dos tipos de cuestións. A primeira, máis importante, é a seguridade. A seguridade de todos os usuarios do Parque do Vicaño. E a segunda é que os árboles estaban afectados por un fungo, o cal o facía perigroso. E coa desproporción que tiñan tanto de grosor como de altura, indo facía potencialmente máis peligroso. A decisión conta co respaldo de dous informes. No primeiro deles, os técnicos advertían da escasa saúde dos piñeiros. No segundo, xa se detallaba que o custo da tala e a repoboación da zona poderíase executar grazas aos ingresos derivados da venda da madeira, sen máis custos para as arcas municipais. Temos dous informes, un do 20 de decembro e outro do 6 de febreiro. No cal, no do 6 de febreiro, xa se fala da repoblación, non? Da afección dos árbores e máis tamén da reprobación. Reprobación que non lle vai costar nada aos veciños de Sanxenxo. Tanto PSDG como BNG solicitaron xa eses informes que Seica o Goberno local xa lles entregou. Houve organizacións que criticaron, organizacións que non teñen ningún representación municipal, pero bueno, eu alabo a actuación do Bloque e máis do PSOE, porque primeiro solicitaron os informes e agora xa poderán criticar o que quera, pero primeiro deron o paso de solicitar os informes, que é como ten que ser a cuestión. Os expertos consultados polo Executivo local para a reforestación do espazo aconsellan que eses traballos se leven a cabo no outono. Será entón cando neste parque se planten dúcias de exemplares de especies autóctonas como carballos, freixos ou castiñeiros. Este venres comeza a veda do polvo. Durante 45 días non se vai poder pescar o cefalópodo en augas galegas. O inicio da veda este venres pon fin a unha campaña desigual caracterizada pola escaseza de recurso e a elevada cotización. A campaña do polvo este ano foi nos mal. A maioría de cofradías pois hubo bastante pulpo, pulpo en cantidade subo a mitad do ano pasado, máis ou menos. O balance que fixemos foron 220 toneladas, levamos descargado hasta o día de hoxe. O que si alcanzamos foi os precios. Os precios, sí. Precios batimos récord de precios, chegou hasta 6 euros, está unha media de 10 euros que nunca alcanzáramos, pero o que é en cantidades, pois, xa te digo, estamos á mitad do ano pasado. Non todo é debido á escasez tampouco, senón hai moitos factores que é o que é debido pola escasez en comparación de kilos en lonja, senón non porque haga pouco, senón porque tamén moitos barcos soltaron, como houve bastante máis nécor este ano, e houve máis en tola, pois, ao haber pouco pulpo, cambiaron para outras artes, non? E non é o mismo que despachen 600 embarcacións que despachen 800 para
o oficio do pulpo. Dende a Confraría de Ribeira seguen a reclamar a necesidade dunha veda subvencionada para evitar a saturación de outras artes e especies, dada a numerosa flota que se dedica ao polvo. Confraría de Ribeira sempre pide un mes, o máximo dun mes. O que pasa é que sí, nós estamos no que estábamos de acordo todas as cofradías é que fora o paro, que fora un mes ou dous ou tres, pero subvencionado. O problema que nós temos aquí nestas cofradías, tanto Ribeira como Bueu, cofradías moi grandes, polo tema do pulpo, é que é moita flota a que paran esa temporada. Entonces, para ir a outra arte, vas a incrementar, vas a saturar aos teus compañeiros que andan a vetas, miños e outras artes, e botamos o mercado abaixo de outros peixes e masifícase moito esa outra clase de peixe, non? A pesar das xestións realizadas polas confrarías, este ano o paro non estará subvencionado. Agardan que de cara á próxima campaña poidan contar con axudas durante a veda. Seguimos no mar, a abundancia de anchoa no Cantábrico traduciuse nunha importante baixada da súa cotización. A frota galega aposta pola baixada dos topes para así revalorizar a especie. A flota do cerco leva xa consumida máis da metade da cota de anchoa no Cantábrico, fixada en 24 millóns de kilos. Por esta razón apostan pola reorganización dos cupos diarios, co fin de incrementar a cotización que nas últimas semanas está a quedar en valores moi baixos. A anchoa hai moita, eu veño agora da lá, que botei alá un día ou dous, e fun ao mar, e a anchoa vese moita no mar, moita anchoa no mar. Que pasa? Que a anchoa é pequena, que é iso que estou poñendo en riba da mesa. Por qué? Porque se a flota a retrasáramos máis a coller xarda, que vivía ben, pois esta anchoa que agora é de 60, de 70, igual era de 40. Unha anchoa de 40 igual vai a 2 euros, e de 30 vai a 3. Bueno, pois estamos vendendo a 0,60, onde collemos o peixe, a 0,60. Hoxe peixe outra vez vai ir a 0,60 porque é peixe de 40 e tantos. Entende? Bueno, pois este mundo de Dios que temos aquí, de peixe, que temos a costa chea, pero o que hai é que tratar de coller uns cupos, pero de outra maneira, traballar de outra maneira. A intención da flota galega é permanecer faenando no caladoiro ata finais de xuño, sempre cando non se esgote antes a cota. Penso que a flota estará chea, polo menos a Gallega hasta San Juan, ou hasta que serga o caladero, porque vai mitad. Temos 24 millóns de kilos e van 2 alá. Porque claro, é moita anchoa que ven todos os días para a terra, moita. E dá a vida estes cupos que hai. Porque agora casi había que baixalos un pelín máis. Igual había que poñer 8.000 e 6.000. Porque igual o precio, pois mira, compensábache un pouco o precio. E conta atrás para a demolición do vello cuartel de Noalla. Esta mañá visitaron a zona varios operarios na previa duns traballos que toda punta poderían comezar nos vindeiros días. Os veciños da zona levan anos reclamando o derrube deste edificio abandonado. Ademais de mellorar a contorna, a súa eliminación suporá tamén unha mellora da seguridade viaria. Hai preto dunha década que o Concello de Sanxenxo iniciou o expediente para demoler o vello cuartel da Benemérita. Unha das razóns que mantiveron en pé o cuartel ten que ver por unha petición realizada no seu día pola promotora propietaria dos terreos para que a Consellería de Cultura iniciase un proceso para catalogalas estas ruínas como un BIC, un ben de interese cultural. Un informe feito por un arquitecto corroboraba que malia o seu estado a fachada presentaba varios elementos ornamentais susceptibles de ser respectados. Así as cousas, a Xunta acabou por desbotar esa posibilidade. Agora o vello cuartel semella ter as horas contadas. Vilagarcía presumiu hoxe de praza de abastos. O mercado municipal acolleu esta mañá o peche do programa Degusta Europa, unha iniciativa da Deputación de Pontevedra para promocionar o comercio de proximidade. Na xornada, un grupo de alumnos do Carlos Oroza preparou un menú degustación con produtos locais. A Praza de Abastos de Vilagarcía foi escenario escollido pola Deputación de Pontevedra para pechar o seu programa Degusta Europa. A iniciativa, que conmemora o Día de Europa, serve tamén para promocionar os mercados tradicionais e os produtos de calidade. Aproveitando a ocasión, un grupo de alumnos do Carlos Oroza de Pontevedra elaborou un menú degustación de pratos inspirados en varios estados europeos, todos eles elaborados con produtos locais. Hoxe o Colexio Carlos Oroza é o que preparou cos seus alumnos e as alumnas produtos locales daqui do mercado, pois para que poidamos dispoñer de gustar, e dende logo pois que é unha maneira de promocionar os nosos mercados tradicionais pois en todo o territorio, non só da provincia, senón todo o territorio de España. O deputado aproveitou para eloxar as instalacións da Praza de Abastos Vilagarcía, segundo indicou, un espazo máis que axeitado para poñer en valor os mercados tradicionais e os produtos da nosa terra e das nosas rías. Para os que non somos de Vilagarcía, nada máis entrar pois por esas portas e ver todo o que está a oferta
dos cidadáns, das cidadáns, tanto de peixe, de carne, de todos os produtos que temos aquí, teño que dicir que é unha maravilla, así que felicidades. Dende o Concello aproveitaron para presumir do bo produto que se oferta na Praza Vilagarcía. Dende logo aquí temos do mellor peixe, das mellores verduras, dos mellores congelados e animo a cidadanía a visitar, como decía o deputado Santos Héctor, isto tamén é un reclamo turístico. Temos unha praza de abastos que, dende logo, se lle gustaría a moitas localidades ter un edificio como este, coa historia que ten, e ao mesmo tempo pois os produtos que aquí se ofrecen á cidadanía. Así as cousas, Tania García aproveitou para anunciar un pequeno retraso nas obras de reforma do mercado, segundo dixo, por problemas técnicos. En todo caso, asegurou que esas melloras deberían estar rematadas neste mesmo verán. A Asociación de Persoas con Diversidade Funcional Ámbar leva 2 anos desenvolvendo un programa formativo cofinanciado polo Fondo Social Europeo e a Xunta de Galicia. Juan Ramón é un dos 7 usuarios que participan no proxecto, realizando prácticas de xardinería no Concello da Pobra. Tras recibir formación teórica no curso de competencias básicas para o emprego, Juan Ramón realiza as súas prácticas como auxiliar de xardinería no Concello da Pobra. Ao longo de todo o mes de maio, e baixo a supervisión de Mari, colaborará nas tarefas de mantemento e cuidado dos xardíns municipais como un traballador máis. Estou sachando, estou cortando co césped, empecé onte, estou abonando con María, estou facendo cousas interesantes cos jardineros. Si, empecé de hobby e acabei aquí na jardinería. Empecé en Ámbar, en Sarás, cuidando unha plantiña grande, quitaballe as erviñas e todo, e acabei aquí, acabei nun curso. Por o momento, a experiencia non pode ser máis positiva por ambas partes. Son jardinera, levo 26 anos aquí. Esta experiencia pois é gratificante para min, supoño que para el tamén. Con María moi ben, moi bo rollo, con elas moi bo rollo. Xunto a Juan Ramón, outros 6 compañeiros de Ámbar participan neste programa, realizando prácticas non só en institucións públicas, senón tamén en empresas colaboradoras. Participamos cos concellos de Boiro, no cole de Escarabote, de Pobra pois con xardinería, e de Ribeira no cole de Frións. E logo tamén participaron con nós as empresas os supermercados Día e Neumáticos Luís de Boiro. O obxectivo deste programa é fomentar a integración plena dos seus usuarios no eido social e laboral, algo que xa ten conseguido Juan Ramón, que ata finais de mes seguirá cultivando unha das súas grandes paixóns nos xardíns da Pobra. O espectáculo Contacontos a cargo de Marta Ortiz na Biblioteca Municipal mañá mércores a partir das 6 da tarde vai dar o pistoletazo de saída á programación cultural deste mes das letras en Noia. Non será a única das actividades. A Concellería de Cultura deseñou un amplio e variado programa que tentará chegar ao público a figura de María Victoria Moreno, autora homenaxeada este ano nas letras galegas. A maior parte das actividades desenvolveránse o propio 17 de maio. Unha das máis destacadas, ademais, novidade na programación deste ano, será unha ruta literaria polas referencias de algúns dos escritores máis representativos da vila, como é o caso de Avilés de Taramancos, María Mariño, Manuel Faveiro, Xosé Agrelo, Ana Romaní, e da obra musical de Prudencio Romo. Intentar facer algo distinto, xa que temos 2 premiados das letras galegas no mesmo pueblo, que iso é, algo que nos diferencia dos demais, e creemos que pouco a pouco temos que intentar facer cousas que realmente sean destacables, non? Como pode ser este, unha novedade. Escollemos un grupo de 6 persoas porque sería cansadizo o ter moitísima xente percorrendo os sitios de vivencias deles, pero deixando isto aberto para anos seguintes, persoas que non están nesta lista ir ampliándola, non? Ese mesmo día terá lugar tamén a inauguración da mostra filatélica na Casa de Cultura e a tradicional ofrenda floral, á 1 da tarde, ante os bustos de Antón Avilés de Taramancos e María Mariño, precisamente 2 dos autores noieses xa homenaxeados no Día das Letras Galegas. Para rematar as actividades do Maio Cultural noiés, hai que destacar tamén a charla que terá lugar o sábado na Casa de Cultura, a cargo do profesor Enrique Monteagudo, que versará sobre os autores noieses como membros da Real Academia Galega. Comprometimos ao secretario da mesma, o profesor Enrique Monteagudo, para que o día 31 veña a Noia a falar deles e que os noieses conozamos mellor esta obra, estos persoeiros e tamén a labor da Real Academia Galega.
E 8 compañías integran o cartel da mostra de teatro infantil que arranca o vindeiro 28 de maio en Ribeira. Ademais dos grupos de varios colexios de Ribeira participarán nesta edición agrupacións da Pobra, Lousame e tamén de Noia. Nesta 21ª edición da Mostra de Teatro pasarán polo escenario 8 agrupacións e máis de 300 participantes. Desenvolverase entre o 28 de maio e o 2 de xuño, con funcións a partir das 7 da tarde no Auditorio Municipal. A clausura correrá a cargo dun musical e farase entrega de diplomas e agasallos ás compañías participantes. Como novidade, este ano vamos a ter unha representación, un espectáculo musical infantil que se celebrará o último día da mostra, o sábado 2 de xuño. Virá da man da compañía Educateatro e ca obra Os Tres Porquiños. Ese mesmo día terá lugar a clausura oficial da mostra, donde faremos entrega dos correspondentes diplomas a todos os participantes e faremos tamén unha entrega de un agasallo de unha figura de artesanía galega que hacemos. A mostra, que cumpre nesta edición 21 anos, conta cunha longa traxectoria como xerme de novos intérpretes, grazas á Asociación Cultural Alfaia, quen a puxo en marcha en 1998. É certo que isto foi unha idea da Asociación Alfaia, pero tamén terei que decir que sempre, como asociación, tuvemos e contamos ca colaboración do Concello. Cando nos vimos que nos vía un pouquiño grande, surxiu a idea, a través do anterior Concelleiro de Cultura, Luciano Fernández, de unificar a varios grupos para poder facer a mostra e facelo a través do Concello. Dende a organización fan un chamamento á participación para manter o éxito das anteriores edicións, facendo desta mostra unha das máis lonxevas da comarca. Ribadumia continúa cos preparativos para a nova edición da Festa do Viño Tinto do Salnés. Hoxe abriu o prazo de presentación de solicitudes para atender os postos de información e venda que se van a instalar na carpa do evento. Dende o Concello agardan que a convocatoria deste ano repita unha vez máis o éxito dos anos anteriores. Hoxe efectivamente se inician a presentación para aquelas persoas que queiran estar nos distintos stands dos adegueiros na festa do viño tinto do Salnés e exaltación das variedades autóctonas. Tamén hai que dicir que este venres 18 vai haber a presentación da festa nunha adega dun veciño do Concello de Ribadumia que neste ano vai a ser na parroquia de Leiro e aparte vai a ser en Manuel Núñez Señoráns, que foi o gañador do primeiro premio o ano pasado. As persoas interesadas en presentar unha solicitude para atender os postos desta 46 edición da Festa do Viño Tinto do Salnés poderán facelo ata o vindeiro día 24. Ademais, tamén está aberto o prazo para presentar as camisetas para o concurso de deseños gráficos. Neste caso, o prazo vai rematar o día 29. Ao mesmo tempo, o Concello tamén informa de que xa están á venda as entradas para o xantar de confraternidade, un evento que congrega cada ano unhas 700 persoas. Nesta ocasión, os boletos poderán adquirirse en diversos establecementos comerciais do municipio. O xantar vaise celebrar o vindeiro 2 de xuño e terá un prezo por persoa de 25 euros. Imos agora cunha proposta para esta fin de semana, unha ruta gratuita sobre o marisqueo en Carril. A actividade organizada pola Deputación de Pontevedra permite coñecer de primeira man o oficio do marisqueo a pé, ao tempo que se leva a cabo unha sensibilización sobre a importancia do coidado das rías para garantir a sustentabilidade das rías baixas. As persoas interesadas en participar teñen que inscribirse a través do correo medioambiente@depo.es. Apuren porque o prazo remata mañá e hai límite de prazas. Só 25 persoas van poder desfrutar desta experiencia. Esta actividade de turismo sustentable está deseñada para transmitir a historia do marisqueo galego ás novas xeracións e, segundo indican dende o ente provincial, inculcar tamén na sociedade un crecente respecto e consideración pola profesión. Repasamos agora outras noticias desta xornada. O PSOE de Ribeira levará a pleno as demandas veciñais sobre as dificultades de circulación en varios accesos á vila. Demandan a mellora dun treito entre a Rúa Romero Ortiz e a Avenida das Airós en Martín. Solicitan ademais a construción de beirarrúas en ambas marxes da vía, co fin de mellorar a seguridade, especialmente o tránsito peonil. O Teatro Elma da Pobra do Caramiñal acollerá mañá mércores ás 8:30 da tarde a actuación de Odaico, un dos grupos percusionistas de maior relevancia na nosa comunidade. A entrada ao espectáculo será de balde ata encher aforo. A actividade está organizada pola Concellería de Cultura da Pobra en colaboración co programa Cultura no Camiño, do Agadic.
A Asociación Deportiva Barbantia Roda, en colaboración co Concello de Rianxo, vai organizar a terceira edición do Trail Subida ao Pico Muralla. A proba disputarase o próximo domingo 10 de xuño. O próximo domingo 10 de xuño terá lugar a terceira edición do Trail Subida ao Pico Muralla, organizado pola Asociación Deportiva Barbantia Roda, en colaboración co Concello de Rianxo. A proba terá unha distancia de 15 km cun desnivel acumulado de 671 metros. Realmente es un circuito que es algo exigente, sobre todo la última parte, pero que es bastante asequible a todo corredor, tanto que se quiere iniciar en trail como que ya esté más acostumbrado, sobre todo en este tipo de subidas. Este ano, ademais, a organización decidiu... Este año tenemos la novedad de la andaina, que la andaina saldría a las 8:30 de la mañana, para no entorpecer el curso del trail y que cuando ellos, con los del trail, estén subiendo ya a Pico Muralla, los de la andaina también hayan acabado. Dende o Concello destacaron a importancia desta carreira, que ademais de fomentar hábitos de vida saudables, trata de promocionar Rianxo a nivel turístico, xa que é a zona pola que discorre dun gran atractivo. Parece que todo vai moi tranquilo, saindo de Rianxo, indo con suavidade polo río Té, entre bosque de ribeira e plácidamente, mas enseguidiña empezan as subidas até chegar ás pendentes do tramo final, sobre todo a partir de Campelo hasta arriba, que é xa onde se empeza a acumular unha pendente moito máis elevada. As inscripcións tanto na modalidade de trail como na da andaina poderá realizarse ata o 7 de xuño a través da web de M Sports. O prezo da inscripción será de 3 euros para a andaina e de 6 para o trail. As letras de María Victoria Moreno encheron cambados a través das voces dos seus veciños. Onte o serán tivo lugar unha lectura de textos da autora homenaxeada este ano polas letras. Quedan con algúns retrincos dese acto. En canto dean as 10, seguiremos aquí en Canal Rías Baixas con máis actualidade. Son profesora nun colexio moi grande dunha gran cidade. É un colexio moi importante. Ten unha gran entrada, un porteiro uniformado que parece un xeneral, un director con gafas, unhas escaleiras de mármores cheas de textos. Temos moitos rapaces e rapaces, todos con cariñas espilidas, con mans limpas e con vestidiños xeitosos. Aínda que eu sempre soñei cunha escola da aldea, con cazurriños queimados polo sol e con fiestras cheas de carabeliños, sempre traballei neste colexio tan fermoso que vos digo, a non ser unha vegada que me chamaron para poñer escola nun barco. Vilaxeada é unha aldeiña pequena, deitada na costeira da Peneda. Ali vivía hai xa moitos anos unha velliña moi bella que pasaba as noites a carón do lume. Os días pasábaos á porta da casa, ao agarimo dunha raiola de sol. Tiña as mans como os bacelos da vide e sempre quedas no regazo. Como sempre te deixo experto cando volvo a casa a caída da tarde, non podo imaginarte soñando. Pero coido que sería xusto que tiveses soños ledos, feitos a medida da túa bondade.